Vigo. Bueno, imos ata Baio, ata o Instituto Maximino Romero de Lema de Baio. Imos falar con dous dos profesores deste instituto. Falamos con Fina Paulos. Que tal, Fina? Moi boas. Hola, bo día, que tal? Tamén con Óscar Rey. Que tal, Óscar? Moi boas. Hola, que tal? Bo día. Bueno, porque estades, a verdad que moi activos en xeral no Instituto Baiés, que bueno, pois xa se caracteriza igual que outros da Bisbarra, por ter moita actividade paralela tamén ao habitual, non? Do centro escolar, presentándovos a certames, a concursos, hai poquiño que recibíades ou recollíades un premio Innovagal polo traballo que facedes, que son 6.000 euriños, non veñen mal, non? Para o instituto, esa cantidade, non? Nada, moi ben recibido. Recibíronnos con moita alegría, exactamente. Dá para facer cousiñas e seguir avanzando cos rapaces. Bueno, non está mal. Isto era por un proxecto innovador de posta en marcha de proxectos STEM, non? Do Club de Ciencias e Polos Creativos. Non sei se o levabades vos tamén, isto este apartado, este premio. Nós estamos un pouco coordinando o que foi a presentación do premio. O bonito deste premio de Innovagal, que é un premio global para todo o instituto pola acción feita nos últimos 4 anos. Bueno, fixéronse proxectos en distintos departamentos, desde o departamento de galego ao de informática, pasando tamén pois pola biblioteca. Entonces é un pouco premiar a labor innovación nos últimos 4 anos. Nós destacamos, por exemplo, un proxecto precioso que foi feito polo departamento de galego tamén de informática, que é o Bosque da Música das Palabras, no que con códigos QR pois os rapaces poden identificar na carballeira do Maximino pois as árbores autóctonas do país que están plantadas alí, non? É un exemplo de moitos que se fixeron, moitísimas cousas, club de ciencias, os creativos, e ao final pois ese traballo conxunto é de un pouco de centro, pois foi premiado e claro, é un orgullo, aparte do que é o diñeiro que sempre vén ben para o centro, pois, porque manexamos no centro do rural pois, un presuposto sempre limitado. Escaso. Bueno, pois nada, parabéns, para vos e toda a xente que estivo durante estes 4 anos facendo estes proxectos. Pero xe queremos falar con vos, bueno, estivéchedes hai uns días, esta pasada fin de semana, nas terceiras xornadas de atención á diversidade. Leváchedes, bueno, estivéchedes falando sobre intelixencia artificial e diversidade. Estamos nun tempo no que se fala moito de intelixencia artificial e cada vez que falamos dá un poquiño máis de medo, eh? Empezamos así con un pouco de curiosidade, pero ahora cada vez que avanzamos na intelixencia artificial dá un poquiño de medo pensar a donde nos pode levar ou por donde pode ir. Vos, bueno, atopádeslle a parte positiva, porque falaches precisamente do impacto positivo da intelixencia artificial da diversidade. Sodes optimistas logo co que nos pode traer o avance da intelixencia artificial ao mundo, á sociedade? Sí, por suposto. Nós pensamos que calquer tecnoloxía, no noso caso a intelixencia artificial, hai que buscar o lado bo. Temos que aproveitar as posibilidades que nos ofrece, que son moitísimas, e poñelas de cara a xente que necesita, que esas ferramentas que nós temos que lle poidan facilitar a vida diaria. No noso caso fomos falar de ferramentas que, por exemplo, lle axudaban tanto ao profesorado a traballar con alumnado que teñen algún tipo de diversidade ou de calquer tipo de trastorno, como incluso aos rapaces. Por exemplo, falamos de ferramentas que lle permitirían a un rapaz cego, que ao mellor non pode, que non é ao mellor, perdón, que non vai poder pois ver, ler un libro ou ver unha película ou, por exemplo, un mensaxe de WhatsApp que lle mandas, pois hai aplicacións que están basadas en intelixencia artificial pois que lle permitirían escoitar un audiolibro, que lle permitirían escoitar un conto, que incluso lle permitirían a el tomar nota, falar, a aplicación tomar nota e logo eso imprimilo ou pasarlo a calquera. Quero dicir, son ferramentas que axudan moitísimo e que hai que verlle o lado bo da intelixencia artificial, que é moito e pódelo aplicar en moitísimos ámbitos. Nos centrámonos un pouquiño no que era a atención á diversidade, porque pensamos que tamén o merecen. Hai moitas cousas que lles poden axudar, que son moi sinxelas e que moitas veces están nas nosas mans e non nos damos nin conta. Entonces, un pouquiño o que dixemos o outro día na charla, o noso obxectivo era amosar a outros compañeiros. ferramentas que nós coñecemos, porque ao final o gran beneficiado de todo isto é o alumnado, que todo o que poidamos facer para melloralo, pois benvido sexa. Claro. Óscar, logo podemos decir que a intelixencia artificial pode igualar as oportunidades para toda a poboación e tamén as persoas con diversidade funcional ou con outro tipo de patoloxía. Bueno, eu creo que o importante é ter en conta a tendencia, estamos nunha auténtica revolución, vale? Unha revolución como pode ser internet no seu momento, que obviamente sempre trae pois esas desconfianzas das que falabas antes, pero nós estamos profundizando, somos dous profesores de secundaria que invertimos en moita parte do noso tempo en investigar ferramentas e cada vez que buscas atopas un tesouro que podes aplicar á aula, non? Falaba Fina, pois, por exemplo, de Envision. Envision é unha aplicación que se pode descargar todo o mundo no móvil, que o que fai é simplemente ler o que ten ao rededor. Se hai un texto, por exemplo, que poña pois aseos, vai a reproducir aseos. Si tes un cartón de leite diante, vaiche dicir que tes un cartón de leite enteira. Claro, esto que para nós o vemos como algo moi sinxelo, ahora vámonos a unha persona cun unha pois eso, discapacidade visual, non? Que é o que pasa? É unha auténtica revolución na aula para nós moitísimo, porque o que nos permite, pois por exemplo, é que el poda ler apuntes que nós podemos darlle en un papel. Entonces estamos falando neste caso de unha discapacidade visual, pero incluso podemos irnos á parte dos trastornos neurolóxicos, como pode ser o trastorno do espectro autista. O profesorado, ter unha ferramenta como ChatGPT ben utilizada, pode ser pois, moi proveitoso, porque o que vai a facer é orientar un pouco ao profesor moitas veces na aula que carece de formación moitas veces específica para ese tipo de trastorno, hai no que recoñecer, non? E por outra parte, un dos temas que tratamos foi, por exemplo, a creación de chatbots personalizados para o propio profesorado. A ver, eu teño un montón de explica eso. Claro, explico. O chatbot o que é unha ferramenta que permite falar. O sea, ti falas e pregúntaslle como ChatGPT contesta contesta, pero a diferencia é que os chatbots personalizados permiten cargar un documento PDF, por exemplo, un protocolo sobre trastorno do espectro autista, e facerlle preguntas de ese protocolo. Entón, se ti tes un documento PDF, pois eso, moi profesional, as respostas que vas a ter tamén van a ser moi profesionais, non? E todo esto ao módico precio de 0 euros, que nós sempre vamos compartindo coñecemento sin ter que, evidentemente, gastar cantidades inxentes de diñeiro en ferramentas que moitas veces fan o mismo que outras que non eso, non. Bueno, claro, no, si son gratuitas moito mellor. Oye, esto dos chatbots e esa posibilidade que dá, bueno, pues inteligencia artificial de darlle un texto que cho resuma, de buscarche información, ademais, eso non ten a parte negativa, volvo aí, para o alumnado, para, bueno, ir en contra da propia aprendizaxe. E eu a pregunta que fago é, cando lle mandábamos facer un traballo a un alumno sobre a Catedral de Santiago, o alumno non podía ir a unha enciclopedia a copialo, a Wikipedia antes. Cal é a diferencia? Que ahora é a inmediatez. O que temos que é acostumbrar e facer cultura do uso destas ferramentas, non? Eu, na miña clase, os meus alumnos poden utilizar ChatGPT como apoio se eu non estou, por exemplo, para resolverlle dúbidas ou na casa. Por que non lle damos unha volta e nos facemos a pregunta de que se eu estou estudiando os verbos irregulares en inglés na casa, lle podo dicir a ChatGPT, dame 10 ejercicios para repasar para o examen de inglés, non? Non é tanto a ferramenta o problema, senón a picaresca, o lazarillo de Tormes que temos sempre interiorizados e vamos pola tangente a utilizar as ferramentas mal. Ese é o que temos que explicarlle á sociedade. Eu non teño ningún medo de perder o meu traballo porque eu sei que ChatGPT o que me vai a solucionar é problemas como pois tarefas repetitivas ou tarefas que a mí me levaban moito máis tempo a centrarme no importante, que é a creatividade na aula e traballar, centrarme no importante, non? É o alumnado que lle hai que enseñar a facer o mismo. Nada máis, é un problema de cultura, non é un problema da ferramenta. Ajá. Logo, entendo que por buscar tamén igualar as oportunidades de todos, o que debemos facer, o que debedes facer nos institutos, é enseñarlle aos rapaces a utilizala da mellor maneira estas ferramentas, porque claro, a diferencia entre un que saiba e un que non van a ser importantes. Bueno, desto. Pódeche falar Fina porque dá a asignatura de inteligencia artificial e pódeche comentar un pouco. A ver, Fina. Sí. A ver, isto eu creo que é como a todo. Ti xa tes unhas ferramentas que teñen un impacto positivo e un impacto negativo. Entón, os rapaces teslles que ensinar que o que el che diga non sempre é correcto. Tes que saber discernir entre que é certo e que non é certo. Entón, de aí necesitas xa uns coñecementos previos que ti adquiriches pois, por explicación do profesor, por consulta dun libro, quero dicir, o que a aplicación con inteligencia artificial che diga non sempre é correcto, non todo é verdade. Ti tes que ter a base suficiente como para saber distinguir se eso é verdade ou non. Quero dicir, nunca vai a sustituir unha ferramenta de inteligencia artificial a labor do profesor ou mirar unhas explicacións no libro. Tes que ter ti a base para saber que o que el che di é real ou non, é certo ou non. Estamos a sociedade... Dime, por exemplo, Josiño, un inciso para que vexas estou no Agra de Raíces dando unha formación estes días sobre o uso da radio nos coles, e levamos a inteligencia artificial orientada á radio. Home, pero avisa que vou eu a aprender un pouco tamén, non? Pero o importante para que vexas é que en ningún momento no curso se fala de sustituir ao presentador do programa. Bueno, sino que agradezco yo. O que facemos fundamentalmente é utilizar as ferramentas para axilizar o traballo e, sobre todo, potenciar o traballo. Eso é do que se Oye, pois paréceme tamén ben interesante, que temos tamén os que estamos no día a día a reciclarnos un pouquiño e pois, porque despois veñen os rapaces, salen do instituto e igual la inteligencia artificial non nos quita o chollo, pero si eles, non? Hai que estar actualizados tamén. Bueno, bromas aparte. Ides estar tamén no séptimo Congreso Mundial de Educación Educa 2024. Sí, pois coincide que nos matriculamos agora hai uns días, mandamos un pequeno proxecto que sobre o tema da IA para educar en valores, aceptáronolo, temos que ir agora en febreiro, creo que é o día 23, temos aí 15 minutiños para expoñer un pouquiño que é o que facemos nós na aula, como usamos a inteligencia artificial neste caso, pois para fomentar valores educativos entre os rapaces. É importantísimo, pois, vamos, que estemos presentes neste Congreso Internacional de Educación e sobre todo desde o rural, desde a Costa da Morte. Eu desde aquí tamén quero, Josiño, quero que a xente sepa a gran cantidad de profesionales, de docentes que ten a Costa da Morte invertindo moito do seu tempo en mellorar, en reciclarse, en facerse mellores docentes e da calidade da ensinanza pública que temos gracias a eses profesionais. E eu onte, por exemplo, pois escuitábate falar desa iniciativa de levar os nenos a Bruselas que salía desde Camariñas. Hai un montón de iniciativas en moitos centros da costa porque se están facendo grandes cousas na Costa da Morte. O que pasa é que moitas veces pois a xente ten toda esa humildade de decir, pois non salgo, non digo que fago, non? Pero hai moita xente facendo grandes cousas na costa a nivel educativo. Pois eu agradézoche tamén, e nós intentamos sempre pois darlle, aínda que sexa un anaquiño aquí na radio, todas estas iniciativas. Onte falábamos precisamente con Jacobo, non? De que estaban alí en Bruselas, o Instituto de Ponteceso tamén habitualmente pois participa e saca bos resultados en este tipo de iniciativas e de outros institutos, si non nos enteramos é porque non nos lo din. Así que eu animos a que tamén se poñan en contacto con nosotros e darlle difusión, porque eu creo que é moi importante. Oye, xa para rematar, co tema este da inteligencia artificial, como o ven, como aceptan o resto de profesores e de outros institutos en as charlas que detectades? Son tan abertos como a vós, por exemplo, ou hai máis reticencia, máis medo, como plantexaba eu inicialmente? Bueno, nós como informáticos unha das cousas que nos intentan enseñar sempre é vencer a resistencia ao cambio. Nós sempre temos que estar preparados por o cambio desde que sales da facultad, tes esa mentalidade, non? E é certo que é como en todo na vida, hai xente que lle costa máis salir da rutina, de ver oportunidades onde hai medos, e sí é certo que hai xente reticente, pero tamén é certo que cada vez máis nos institutos se demanda formación para o profesorado con respecto á inteligencia artificial e nós a donde vamos, estamos ahora en Santiago tamén facendo cursos no CAFI, xenial, quero dicir, a xente é moi receptiva e sobre todo que fai é que perdan eses medos unha vez que pasan por esa formación, non? Porque o que nós intentamos facer é sácalle o lado bo, sácalle o lado positivo e aproveita esta oportunidade. Eu direi que hai poucas cousas que den máis medo que cando ven o técnico che di que vai a facer unha nova versión, que hai unha nova versión do programa que utilizas habitualmente. Hai poucas cousas que den máis medo que eso, pero bueno, as actualizacións. Pero eu creo que eso é todo como na vida. Vivimos moitas veces nunha zona de confort e dicimos, pois de aquí non me movo porque estou moi ben, e se cadra sales un pouquiño, ves que a vida pois está chea de oportunidades e de cousas mellores, pero hai que intentalo. Evidentemente, hai que adaptarse, non? Pero estou pensando, bueno, programas de economía, de xestión, ou os nosos que utilizamos aquí para o directo sempre, non, hai unha actualización, uf, que medo, porque nos cambian a forma, non, de que temos de facer as cousas. Bueno, oye, pois parabéns, de verdade, por esta iniciativa que tendes, por innovar no mundo do ensino, na educación e bueno, por contalo e por poñer no máis moderno e vanguardista da educación, pois un instituto como é o de Baio. Moitas gracias, moita sorte, xa nos contaredes como vai ese Congreso Mundial de Educación, vale? Moi ben, moitas grazas. Moitas gracias, como sempre, a vos, a Cadena SER, por estar aí sempre ao lado destas iniciativas. Moitísimas gracias. Hasta logo.